moi boas noites e benvidos á conversa. A conversa de hoxe que será con Miguel Anxo Prado. Miguel Anxo Prado é un dos nosos artistas máis internacionais. E desde logo, polo que é máis conhecido, é pola súa faceta como autor de banda deseñada, pero tamén toca outros moitos paus do, da faceta artística. Con él imos a falar da súa, de toda a súa actividade profesional, como decimos, e tamén de cousas da súa vida personal. Boas noites, Miguel Anxo. Que tal, moi boas noites. Pois estupendamente, ben á conversa. Pois eh, encantado de, de estar aquí para latricar un... Un bocadinho porque, bueno, hai cousas, hai poucas cousas que, que me gusten tanto como falar. A verdade, penso que é unha, unha lidicia poder conversar cos, cos amigos, coas xentes que queremos, e tamén, inda que se xa a través destos trebellos sí. técnicos, Eh, cos telespectadores que están nas súas casas e que nos permiten entrar nelas, non? Si, sí, de feito, eh, eu casi diría que é unha das partes eh, fundamentais do negocio do e hai poucas cousas das que disfrute máis que, que de, de, de un borrato así de, de parolada cos amigos Eh, eh, teño a lembranza xa dende moi novo, que que antes que que nunha discoteca ou tal, con barullo e todo isto, eu prefería, eh, inda que fóra trasnoitando e tal, pero eso estar en algún recuncho eh, calmo e tal, falando cos amigos e eh, eh, pois pues eso, falando do divino e do do humano. Sí. Inda que por desgracia parece ser que é algo que cada día se está botando a perder porque na sociedade que vivimos demasiado rápida, todo o mundo dice non ter tempo para sí. nada e é unha pena, non? Si, sí, home, eh está claro que que hai unha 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 parte que que é inevitable e é que se impoñen eh, unha serie de de horarios oh, a nivel social dos que é moi difícil fuxir pero que seguramente se si votásemos conta, a nivel así estadístico, xeral, non? Uh, eh, atoparíamos eh, moitos tempos eh, seguramente se si non perdidos ou estragados, pero se cadra desaproveitados en cantidade de, de, de actividades eh, que ao final, pois pues, bueno, poden ser tamén parte dese de, de tempo de relación cos demais, non? Eu creo que, que é fundamental, non son para nada eh, contrario ás tecnologías, máis ben o contrario, estou moi metido tamén, pero para min creo que, que, que facer unha sustitución automática desa de, de comunicación eh, por vía interposta, do que é a comunicación directa e cara a cara, eh, ao final ten consecuencias, eu penso, a nivel personal negativas. Non? non falas igual, non falas igual. Do mesmo xeito que non falas igual por un teléfono, que cando estás con alguén cara a cara, non? Pois, eh, os, os medios digitais son magníficos para intercambiar información e cousas con certa rapidez, pero pero non poden sustituir, penso eu, eh, pois eso, a conversa demorada, na que podes matizar, na que podes expresarte tamén a través dos acenos da, da tua cara, das tuas mans, no? na que podes tocar a, a xente coa que estás falando, no? eso é, é un privilexo que, que penso que hai que defender a toda costa. Uh É -huh. tanto, e tanto, comparto, comparto a opinión túa en todos os, en todos os aspectos, e ademais, unha persoa como ti que usar tamén é eh, tan ricamente o galego. Eh, por exemplo, onte falábamos por teléfono ti eu eh decías, falabas de trebellos pintureiros. Agora cando acabamos de comenzar a entrevista falabas de latricar, acabas de empregar outra verba fermosísima como é acenos. Gustache moito coidar a linguaxe, non? Bueno, eh por un lado, mm, creo que que temos unha responsabilidade todos aqueles que dun xeito ou de outro eh, temos acceso aos medios de comunicación públicos. Eh, sexa en galego, sexa en castelán, sexa en inglés, sexa en suajili. Eh, nese sentido, creo que, que ademais é exigible, non? De, de calquera que que se exprese eso, a, a través dun deses medios eh exigible que que o faga, pues, bueno, cun, cun certo nivel e un certo respeto eh á lingua que estea empregando. E despois ademais, eh, bueno, eh, o cómic evidentemente ten unha unha parte fundamental que que é escrita, por tanto, estamos ante ante un componente literario do da linguaxe que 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 eu pois, adoito usar pois, eso, máis, máis frecuentemente, e, e, portanto, digamos que aí a responsabilidade xa casi se duplica, non? E xa, en último termo, casei cunha filóloga, o cal, pois, <laughs> acaba sendo xa condicionante absoluto. Pasando a falar máis, porque botaríamos a conversa toda, eh, falando destas cosas como distido divino humano e facendo reflexión, pero centrándonos na túa actividade profesional, do que vives. Oh. Eh, fai, fai escasamente, fai menos dun mes, acaba de clausurarse o Salón do Cómic de Barcelona e por terceira vez con queriches o premio a mellor obra dun autor nacido oh. en España, non polo libro Ardalén. Sí. Eh, aí é nada, non? Bueno, a ver, eu con estas cousas manteño sempre un, un discurso así un, un pouco paradóxico, no sentido de que pensaba xa cando, cando eu eh, daba os meus primeiros pasos, eh, bueno, en xeral, na pintura, na ilustración, na banda deseñada, e eh, eh, sigo pensando. Eh, tampouco hai que perder a cabeza. Un premio non cambia en nada a obra premiada. É dicir, se un libro, unha película, un disco, o que sexa eh, antes e despois de recibir ou non recibir o premio, o libro, o disco, a película non van mudar. É dicir, siguen sendo exactamente os mesmos. A, si esma, entendo, a mesma obra. Claro, se si entendo as mesmas virtudes e si teñen alguna, e os mesmos defectos e si tamén os teñen. Eh, que pasa? Que bueno eh, eh, somos seres sociais, vivimos en colectividade e eh, o sistema de, de, de premio, o que se chama eh, agora xa máis finamento o reforzo positivo, eh, funciona. É un funciona, estímulo. É un estímulo a nivel persoal e é ademais un, un xeito tamén de eh, colocar digamos no escaparate diante eh, dos potenciais lectores ou ou espectadores eh a obra en cuestión. Entón, eh, bueno, negarlle esa eficacia aos premios sería absurdo. Que pasa que ademais, a ese nivel persoal eh non todos os premios caen igual, quero dicir, pois pues, efectivamente esta era a terceira vez que que o recibía como mellor obra e posiblemente sexa das tres a vez que, entre comiñas, mellor me sentou, uh -huh. porque este foi un libro no que botei bastante tempo, foron tres anos de realización pura e dura, máis poñamos seis, oito meses de escritura do guión e todo isto, e, bueno, nese tempo, É curioso, pero inda que leves eh, tantísimo tempo como a min eh, metido nun medio determinado, e, eh, bueno, eh, xa coñeces eh, prácticamente todos os resortes posibles e tal, bueno, pois pues, inda así xurden as, as dúbidas, as inseguridades, o traballo, ademais, o, o, o noso traballo en concreto é un, un traballo moi solitario, hai xente que que traballan en estudios compartidos con colegas, pero eh, os máis de, de nós eh, traballamos en soidade, e, e podes imaginarte, tres anos ti só ali metido, eh, dándolle voltas a unha historia que xa coñeces, evidentemente, e, e debuxando día tras día pois, eh, eses personaxes e esas situacións, eh, dan pé pois, a que a cabeciña dea moitas voltas. E acabas eso, eh, xenerando dudas, e pensando, bueno, terá sentido eh, este investimento de tempo, tal, entón, ao final, un premio, é un bálsamo magnífico, é, o comparo cun analxésico, non? que evidentemente non, non é o, o remedio absoluto, pero, cando menos uh, dache un un, un certa dose de tranquilidade non, ah. bueno, pues non, non o devín de, de, de facer tan mal cando, cando este o resultado merece a pena o claro. esforzo por lo tanto os anteriores eh, galardóns que conseguitas neste, neste mesmo mm. salón non? no salón do cómic de Barcelona foran por as obras Trazo de Xiz sí. eh, e a Mansión dos Pampín, dos Pampín. cales son as diferencias entre as tres obras? Bueno, grandes rasgos sí a grandes rasgos, basicamente, eh, eu creo que entre Trazo de Xiz e Ardalén seguramente son menos, porque eh, a, as dúas obras poderían encadrarse en no que algunha xente chama a, a parte seria da miña obra, dicir, son relatos eh, Trazo de Xiz, basicamente, sobre a incomunicación, a incapacidade de expresarnos eh, e de comunicar correctamente directamente co, coa xente que temos ao redor, en plano metafórico, é unha historia que transcurre nunha illa, son historias, unha historia de, de, de amor, un triángulo amoroso, por chamarlle de algún xeito, que, que funciona mal precisamente por, por esa incapacidade de decir ben, non de expresar ben. E Ardalén pois, pues, é unha obra en torno pois, pues, á memoria persoal, á construcción da identidade, as lembranzas e todo isto. Pero a mansión dos Pampín é eh, pois, bueno, unha, unha sátira eh, sobre, pois, fíxate, é, eh, xa, xa se vía vir, pero eh, sobre toda a cuestión inmobiliaria. Un, un herdo, unha casa que que herda unha unha familia. Fuxes eh, un, un avanzado, anticipaches este. Bueno, xa, xa había elementos abondos como como para ver como podía rematar a historia, non? Entón, eh a mansión dos Pampins sí que se encadran eh no que do no que a miña obra humorística. Eu durante eh, bastante tempo colaborei no no jueves na revista de humor, sí, sí. facendo, pois pues, bueno, unha especie de costumbrismo social uh -huh. que co que disfrutaba moito, e, en ese sentido, pois, representan un pouco as dúas vías principais nas que me movín como autor de, uh -huh. de banda deseñada. Non? Por un lado, eso, a, a, a crónica e a crítica social, e por outro lado, pois, bueno, unha vía máis, máis poética, máis, máis seria, na que poden estar estas outras obras. Miguel Anxo, por que lle chamamos hoxendía en día banda deseñada ao que antes lle chamábamos cómica? pois porque eh, o proceso foi incómodo durante anos e anos e anos. Eh, nos, eu penso que f, somos prácticamente a última xeración que chegamos a chamalle Tebeo, en referencia clara aquela Cabiceira. publicación, claro que a cabeceira que que acabou dando nome é que, eh, bueno, mm, acabou tendo moitos desaxustes cando se empezou a falar xa de cómic de autor, de, de, de cómic adulto, todas estas cousas. Entón, por un lado, houve unha tendencia a fuxir do termo tebeo, que quedou máis ben aplicado ao que era o formato, o tipo de revista tal, entón empezamos a adotar sobre todo o termo anglosaxón, non de cómic. E o de cómic que eh, a ter certas eh, connotacións peyorativas, non sempre era cómico, por tanto chamárlle cómic ás veces resultaba un, un tanto eh, complicado tal, se fixo a, a proposta de historieta que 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 tamén durante moito tempo ainda se sigue usando tal, eh, o diminutivo final pois pues tamén resultaba incómodo, sei que, esta discusión tivémola eh, unha pequena comisión que se formou cando, cando se puxo en marcha o Premio Nacional, que finalmente chamouse Premio Nacional de Cómic, E, bueno, tendo como, como tiñamos todas as tendencias dentro daquela comisión consultiva, acabamos admitindo que, bueno, que o que a xente utilizaba mayoritariamente en España era o termo cómic, e, portanto, que o lógico era que o premio se chamase Premio Nacional de Cómic. No caso galego, si é certo que tiñamos dúas referencias moi claras. Unha, A portuguesa, que lle sí. chaman bande diseñada, e outra francesa, que lle chaman bande Eh, Non tanto por afán de diferenciación eh, co, co castelán, eu penso, como que realmente hai xe que tiñamos unha, un, un termo seguramente máis axeitado inda que non é perfecto, pero eh, sí que non tiña todos estes problemas de connotacións negativas, sí, nin sí. infantís e tal, e entón, bueno, adotouse o de banda deseñada. Eh, é unha cuestión, como sempre, eh, cando falamos de nomenclaturas, é unha cuestión de tempo. Uh -huh. Cando vayan pasando os anos e a xente se afaga a chamar de o cómico ou banda deseñada, quedará naturalizado. Creo que nos che veñen a ti a mente eh, se che falo da Editorial Bruguera? Bueno, pois, basicamente, a educación sentimental da miña infancia. E, fíxate, e tamén, agora xa pasado o tempo, un, un, un cer, unha certa sensación, un certo sentimento de culpabilidade. Porque, Eu que non fun, a, a miña biografía non se corresponde eh, co que o, o paradigma o estándar de, de, de autor ou autora de, de cómic, de banda diseñada, que normalmente foron xa de pequenos lectores ávidos de, de TVOs, de historieta, e que xa soñaban algún día con ser eles os debuxantes, copiaban aqueles personaxes que desencandilaban e tal. Non, eu nese sentido fun un lector normal como calquera outra cativo, sí, sí. non? Pois tiña tebeos e punto, e formaban Ajá. parte da, da miña contorna natural. Pero o descubrimento do cómic como tal foi moito máis tardío. Eu estaba xa na universidade cando fun consciente do, do, do que era o cómic. E a partir de aí, cando, cando irrumpimos a, a xeración, pois eso, que que entramos no, no cómic a finais dos anos 80, Eh, ningún de nós, todos queríamos ser autores, así, con maiúsculas, e ninguén eh, quería ser herdeiro da, da Escola Bruguera. E o certo é que, de xeito directo ou indirecto, todos levábamos eh, en sangue as lecturas de TV, é dicir, de, de de DT, Tío Vivo, todo, todos aqueles eh, personaxes que eu redescubrín xa de adulto, é dicir, de repente fun un consciente de, de, de dos personaxes, dos autores, de cateime de quen era Vázquez, quen era Ibáñez, Ibañe. quen quen era Raf, eh quen era Jan, eh e eu penso que que aí eh foi dramático incluso, por utilizar así xa verbas grandilocuentes, pero para, para o TVO español, para o cómic español, foi dramático eh, que prácticamente ninguén, a partir da nosa xeración, tivese interés en, en continuar a, aquela aquella liña gloriosa de, de historieta humorística, branca, infantil, juvenil, que ao final lía todo o mundo, e eh, eh, de feito eso deixou un un oco que non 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 se volveu a encher. Non anchar. se cubriu. Uh -huh. Non se volveu a encher. Miguel Anxotí, ti ti abandou esa carreira de arquitectura sí. para adicarte a esta tolura creativa. Por fortuna para para arquitectura. Para arquitectura. Seguro, seguro que non, que, no. que sí. Pero arrepentiste che esta algunha vez no, de esa nunca. decisión. Nunca, nunca. Arrepentí de por un lado de non tela tomado antes en canto a a unha cuestión estritamente eh, personal, non? De, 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 claridade de ideas. Por outro lado tamén, co tempo, uh, eh, decateime de que aqueles tres, catro anos eh, que pasei eh, non foron baldíos na miña formación, eh, incluso en, en cuestións eh, que finalmente eh, tiveron que ver co, coa miña actividade, porque Eu que cheguei xa a escola, a facultade, eh, pois, bueno, relativamente ben formado a nivel de debuxo e, sí. e a nivel de capacidade de, de expresión gráfica, pero, pero, por exemplo, a través do estudio eh, da xeometría descriptiva que, que explicaba as regras que justificaban cousas que para min eran intuitivas, como é a perspectiva, como é a, a, a concepción espacial, e, e iso tamén axudoume a, a desenvolver con máis potencia as ferramentas que xa manexaba, non? E despois incluso a nivel, pois bueno, de formación estritamente xa teórica, cultural, a nivel de, de arte, de arquitectura e, e incluso pois de reflexión social. Eu, entre outras cousas, deixei a arquitectura porque, porque non, non conseguía eh, axeitar a miña concepción eh, social naquel momento non co, co exercicio daquela profesión. profesión. Ben fermosa, por certo. Fermosísima. Eh, Ti tamén te entregaches ao audiovisual, por exemplo, eh, eh, o Xabarín, o Xabarín sí. Club, eh, programa senlleiro da televisión galega, de televisión sí. pública desta nosa terra, Eh, veches moito que ver nela, logo tamén fixeches a, aos dibuixos de os vixiantes, das series vixiantes, sí, vixiantes do Camiño, fixeches a longa metraxe de Profundis, sí. incluso chegaches a traballar con Steven Spielberg na produción Men in Black. Bueno, Steven Spielberg pagaba, eu, eu con, con Spielberg eh, xa sei que queda... Contanos, contanos queda un pouco iso, quedan, quedan nos 4 minutos sí. de programa, falanos un pouco. Non, eh, a, a miña relación eh, nese sentido co audiovisual eh, de feito, ten a, a mesma raíz que, que, que o cómic e que o resto. A mí o que me fascina é contar historias e se podo contálas con imaxes, mellor que mellor. Por tanto, eh, nada de, de posibilidades me resulta alleo. Eh, cando tive a posibilidade de facer eh, debuxos animados, por suposto que, que me interesou coñecer eh, a técnica, como se facían, e despois facelos. E, E a proposta de feito de, de, para, para participar en, en Men in Black, é dicir, a versión en debuxos animados da, da, da película, eh, pois chegou no momento axeitado, é dicir, cando eh, xa estábamos no Xabarín empezando a pensar na posibilidade de, de, de desenvolver algún proxecto de produción propia en animación e tal, pois me chega a proposta de participar na, na serie. Era como facer un, un máster inda por riba pagado. E aceptei e foi realmente fascinante, claro. O, o sistema de produción, evidentemente, en Estados Unidos, é eh, un sistema xa moi ben artellado e, eh, e eh que e que movía pois, bueno, equipos, o equipo de preproducción no que traballamos nós eran de, de, de máis de 100 persoas e despois a, as animacións xa naquel momento facíanse, como decían eles, eh, oversee, non? é dicir, yeah. eh, a, outro, a outro lado do mar, oh, sí. eh, facíanse en Corea e en Xapón. Eh, E si, sí, efectivamente aprendín alí moitísimo e aprendín tamén pois como eran estas cousas. Eu o, o señor Spielberg non nin o vi nunca. Eh, recibín, creo que cheguei a intercambiar, pois foron como tres faxes, unha cousa así que estou ademais convencido que aquela firma non era de él, que sería do asistente dun axudante dun secretario que polle ali tal. E foi simplemente un intercambio por, por unha cuestión con personaxes. Non sei se temos tempo, pero a anédota era que... Queda, quedan nos dous minutos. Bueno, pois despois iba, estábamos xa traballando no, no cuarto episodio da serie, decir, tres xa estaban eh, rematada a preprodución, cando eh, a película que se levara moi en secreto, como pasan estas cousas sempre. Eu, de feito, non souben que estaba traballando en Men in Black prácticamente hasta que estive en Los Ángeles. E, e, de repente, eh, se decatan que no contrato que firmáramos, eu, en principio, eh, plantexara que non quería, eh, eu me encargaba de diseñar os personaxes, ter que estar suxeito a que se pareceran a Willie Smith ou a Tommy Lee Jones, decir, que... os, os actores. Bueno, como eles tampouco pensaban que a peli eh fora un un éxito así eh fora do normal, pois aceptaron a, aquela aquela demanda a miña e se firmaron os contratos con esas salvedades. Pero cando estábamos traballando no cuarto episodio, eh chegaron os primeiros resultados de taquilla que a convertían, como lles pasa tan a amiúdo, sí. na película máis taquilleira da historia hasta aquel momento entón entraron en pánico e dixeron, non, non, pois teñen que parecerse os personaxes a, aos actores. E entón me propuxeron que, que, que eu, pois, pues, bueno, eh, aceptase eh, que aquelas cláusulas do contrato non foran válidas e, por tanto, refacer, imagínate, non? Incluso estaban dispostos a refacer tres capítulos. Sí. E, e foi, foron esos, eh, faxes de negociación sí, nos sí. que ao final pois chegamos ao acordo de tocar un pouco un dos personaxes nada máis, unha, unha desas deses acordos así bizantinos que no fondo son absurdos porque non queda contento ninguna parte ni a outra, pero bueno. Ou seja, experiencia fantástica. Sí, sí, la... por suposto. Pois, Miguel Anxo, eh, a pena é que, que non temos, non temos máis tempo. Sempre, eh, pero, sí, pero, sempre, eh, sempre, o sempre, sempre, pasa o das conversas, como decimos Eh, que sigas a traballar arreo e tamén, como sempre, polo teu ben e polo desta Galicia que tan, con tanta dignidade de levas polo mundo adiante e, e faz que soe a nosa terra, como digo moito. Eh? Moitísimas gracias. Gracias a ti por haber estado aquí. Eh, gracias tamén a todos vostedes por acompañarnos unha noite máis. Eh, xa saben, cando se vayan a dormir, Eh, desexo que teñan os felices e dulces sonos, porque, alo menos, debemos soñar.